A Riaoreta, pedra e auga na antiga xerga dos canteiros é o nome da nova imaxe corporativa do Concello de Pontevedra, unha identidade gráfica que reinterpreta estes dous elementos identitarios do municipio. Intentouse, sobre todo, preservar a identidade dos elementos fundacionais, identitarios do Concello. Creemos que iso forma parte da historia e debe de seguir formando parte. Non queríamos plantexar unha revolución, unha serie de elementos novos, non, creemos que realmente a historia está aí, hai que respetala, simplemente é unha cuestión de poñela en valor. Era unha cuestión de buscar unha linguaxe gráfica contemporánea. A imaxe foi deseñada polo estudo 100 litros metro cadrado, gañador do concurso convocado para a renovación. O novo escudo mantén a base semicircular. A coroa aparece substituída por unha representación das pontes da cidade e das torres da muralla. No interior as ondas simbolizan a auga. Temos un escudo, temos a representación da auga, temos despois a ponte de 3 arcos. Estes dous elementos que flanquean aos lados a ponte son os elementos defensivos que aparecen no escudo orixinal, e o único que fixemos foi sacar, digamos que da área que define o escudo a ponte, non? E subila hacia arriba, non? Para darlle un pouco de equilibrio á composición, non? Esta imaxe substituirá a lentella que no 2002 deseñou Xosé María Torné. As cores elixidas son únicamente o azul como primaria e o gris. Cambia tamén a tipografía, optando por unha de trazos limpos. Unha imaxe, ademais, moderna, clara e equilibrada, non? E que incorpora, que é fundamental, un manual de imaxe corporativa que mellorará, desde logo, a comunicación cos veciños e tamén a presencia do Concello na cidade. Polo tanto, para nós é ilusionante, non, abordar o futuro no que temos confianza. Non é máis que un escalón máis nesa transformación e nesa modernización da nosa cidade. Unha cidade que é capaz de competir e que é capaz de ser referente non só en Galicia, sino no Estado e incluso no resto do mundo. A nova imaxe irase incorporando de xeito paulatino. O primeiro paso será substituir a actual nas dependencias municipais, despois nas sinalizacións do Rueiro Pontevedrés.